Soñador é a palabra que escollín para definir a don Ricardo. Dende cativo viviu momentos duros, moi duros, como pode ser a morte dunha nai. De adulto tamén viviu momentos terribles, como a represión e incluso o cárcere. Pero iso nunca impediu que seguise soñando, nunca perdeu a capacidade de soñar. De neno subiu ao curuto máis alto, alá na aldea onde pasaba os veráns, para observar o mar, os asteleiros, os barcos, e soñaba con ser mariño para descubrir unha illa cada día. Logo, de adulto, pois viviu entregado ao soño de que a xente nova soubese que tiña unha lingua de seu e unha cultura de seu para coñecer, para preservar, espallar e para querer. Fixo como poeta, como novelista, como dramaturgo, como investigador, ensayista. A el se debe esa obra monumental aínda hoxe de a literatura galega contemporánea. Foi tamén un extraordinario profesor.